Berro Bambán, N. Velar e Edición Xerais de Galicia presentan... Trece avisos. Historias para escoitar pola noite. Estou segura de que, se o pensas ben, algunha vez escoitaches pasos ás túas costas cando camiñabas de noite por unha rúa deserta. En cidades como Santiago de Compostela, onde a pedra mollada reflicte a luz dos farois, ese son de pasos amplifícase na soidade das rúas e te la sensación de que alguén te persegue. Non sei por qué, pero cando alguén nos persegue, non nos detemos a enfrontarnos a ese temor irracional. Simplemente creemos que somos culpables de calquera cousa e comezamos a correr, e os pasos ás nosas costas aumentan en intensidade e velocidade, ata que, afortunadamente, conseguimos chegar a un lugar seguro. Ou iso esperamos. Non hai lugares nos que afrontar con seguridade o medo. Sénteste mellor agora que sabes que todas as persoas acabamos nalgún momento nunha calella sen saída? Quizáis sí, por esa perversidade que nos fai escoller formar parte dun grupo, da comunidade dos terrores absurdos. Absurdos en apariencia, claro. Cando nos impiden a posibilidade de fuxir, entramos en pánico. E é lógico. Deberíamos poder elixir entre encarar o perigo ou escapar del. Deberíamos ter esa liberdade. Pero a miúdo non a temos. Son Paula Carballeira e douche a benvida a 13 Avisos, un podcast onde falamos sobre o medo, contamos historias e intentamos explicar o inexplicable, para poder dormir pola noite sen temor aos pesadelos. Sae se podes. Kuchisake Onna. Así é como se coñece o monstro do folclore xaponés que aparece na rúa sen saída. Persegue rapazas perdidas baixo a forma dunha muller que tapa o seu rostro e, cando as rapazas se decatan de que están atrapadas, pregunta cunha voz suave: «Son guapa?» e desvela unha cara cortada desde as comisuras dos labios ata as orellas, nun terrible sorriso. Non hai resposta axeitada a esa pregunta, porque é un espírito vingador e o seu obxectivo é acabar coa vida ou con calquera vestixio de esperanza. En Santiago de Compostela, ou igual que en moitas outras cidades, hai unha rúa pequena, unha calella, que se chama Sae se podes. O nome xa indica que, unha vez que entras, terás dificultades para atopar a saída. Quen sabe o que acontece nese lugar, evita pasar por aí nas noites de néboa, que son a maioría das noites do outono e do inverno compostelán, porque din que a sombra muller se confunde entre a brétema e vai perseguindo a quen se atreve a camiñar polas rúas desertas. O riso da muller soa primeiro coma un chío de rato, ferindo as tebras, e despois abouxa os oídos da persoa solitaria, ata facerlle perder o rumbo e levala a unha calella escura da que non sabe como escapar. «Mira, mira que guapa son», di aquela muller, e contan que non ten cara e que tolea sen remedio se non pecha los ollos e tapa las orellas, para non escoitala, para non vela. Pero cada fantasma ten a súa historia.
A muller sen cara da calella de Sáes e Podes foi en vida famosa pola súa beleza. Porén, ela quería ter estudos superiores e viaxar a Europa e non quedar atrapada nun matrimonio concertado. Insistíanlle en que podía casar con quen quixese, pero esa era a súa única opción. Así que cravou as unllas no rostro, esgazou a carne, rabuñouse ata facer sangue. Pecharona no psiquiátrico de Conxo para evitar o escándalo. Din que cando a poñían diante dun espello, ría ata chorar coas gargalladas. «Mira que guapa son agora», berraba. «Non teño cara. Non teño cara. Non teño cara». Ninguén sabe como conseguiu escapar do psiquiátrico, nin onde foi. Nunca atoparon o seu corpo. Por iso quedou oco o espazo reservado no panteón familiar para ela. Non fai falta ir a Xapón para entrar nunha rúa sen saída. Hainas en todas partes. Probablemente agora mesmo tes moitas ganas de ir á calella de Sáes e Podes, se que vives en Santiago de Compostela ou nos arredores. Tamén podes ir a calquera outra calella semellante, en calquera lugar, e agardar a que a brétema te envolva. Aviso número 3. Rúas sen saída. Cando xorde unha muller sen cara, en soños ou entre sombras, é porque quere que a recoñezas, que lle busques un nome, un aspecto. É ela quen ten medo. Oscar Wilde, en O retrato de Dorian Gray, escribiu unha historia sobre o medo a perder a beleza. Tamén Valentín Penrose e Alejandra Pizarnik sentiron fascinación polo personaxe real de Elizabeth Báthory, coñecida como a Condesa Sanguenta, acusada do asasinato dunha grande cantidade de rapazas coa finalidade de aproveitar o seu sangue para manter a xuventude. Ás veces, as maldicións poden ter caras fermosas, e son as peores. Historias do ataúde. Bueno, que chegamos ao agora do ataúde, non? Aquí está. Aquí está o ataúde. A mí gustou o meu efecto especial que fixestes para abrilo. Así que, veña. Sí, moi ben feito, moi ben feito. É incrible, é incrible. Sí. Mellorámolo. Bueno, inmellorable. Sí. Cada vez mellor. Sí, é cada vez mellor. Pois nada, aquí están os pergameos pequeniños. A man inocente vai ser a de Xosé. Estás segura? Sí, porque ti leches o anterior, entón. Vou con este daqui. Ah, mira que pequeniño. Que pequeniño. Parecía máis grande. Hai de todos os tamaños, sí. Isto é como de sacar a pañiña que saca máis. Parecía de tamaño normal e é mini, mini. Mira, máis pequeniño con un dedo máis miño. Leo eu. Creo que tens que... Leña, perfecto. Isto vai como tute. Veña, imos a levantón. Ai, que nervios. Aquí a ver si ten... Este ten... Sí, este ten nome. Este... A ver... bueno, sería... fun a visitarte o cementerio, pero ti xa viñas a visitarme a min. Sí, claro. Jimena. Bueno, este tamén está mal. Non está mal, ¿eh? Sí, sí. A mí este gustame moito. Bueno, sí, hai un pequeno dibuxo aquí. Sí, é certo, hai un pequeno dibuxo. Que non sei como interpretar. Porque non... Está claro. É como un ataúde aberto. Iso é, moi ben. Unha cara... Perdón, eu estaba vendo unha tirita. Puede ser. Unha tirita. Onde vos vedes un ataúde, eu estaba vendo unha tirita. No. Non tes imaginación. Sí, ninguna. Iso que é unha ataúde. Sí, un oso. Un oso e unha cabeza. Non, é unha cabeza, sí. É claramente unha bombilla.
Unha bombilla cunha tirita, o sea, e despois non teño imaxe. Ah, vale, pero de... que o de fun visitar o cementerio, pero ti xa viñas visitarme a mí, é que aquí hai toda unha historia, eh? Mm. Sí, porque aí xa hai familiaridade entre nesas visitas. Claro. Aí xa se coñecen, non é a primeira vez. Sí, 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 claro, é unha cousa de visitas, pero... Cada semana vai un... Pois pues que guai, non? Que veña a visitarte unha persoa que está no cementerio. Sí, sí, sí. Claro, a pregunta é, fun visitar o cementerio, pero ti xa viñas visitarme, onde se encontraron? Ti xa viñas visitarme, pois pues, supoño que no camiño. Pero no camiño de que? Porque se si os dous están no cementerio... No, el ou ela, ela foi. Foi, ela foi ao cementerio. Pero xa viña a outra persoa. E despois son eu que non ten imaginación. Eu estaba imaginando, fun visitar o cementerio, eu que estou morta. Fun visitar o cementerio, a ti morto, pero ti morto xa non viñas. Eu consideraba que os dous estaban mortos. Ah, ela iba de vida. Aí nada. Claro. Era unha típica historia de amor. Claro, pero céntrate, onde estás? Que romántico. Este é un podcast de amor. Vale, no. Vale, vale. No, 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 isto é certo. Home, se foi unha historia de amor, sería moi bonito. Ai, mira, ti xa viñas. É que levamos, claro, a ver, levamos tres e todavía non hai nada así de... Non vai a ver. O que ti, no. O que ti queiras imaginar. Claro, claro, mira, que contento quedaches coa túa expedición. Sí. Moi ben, Ximena, fixeste nos pensar así moito. Sí, sí. Bueno, son todos moi inspiradores, sí. Que podes imaginar moitas cousas. Queres lembrar que a xente que queira mandarnos un conto? Claro, claro. Porque sempre lembras ti. Sempre o lembro eu. Sí, bueno, sí, pois xa sabedes que podedes enviar os vosos microcontos a redes sociais e nos, cada semana, sorteamos un dos libros de 13 avisos. As nosas redes sociais que son? Instagram ou Facebook, @berrobambam, buscade por aí. 13 avisos, nos colocamos hashtag y cosas así. Enviade, enviade. Arroba buscade por ahí. Hashtag, a ver si me atopas. Se non ves visitarme a min, eu irei visitarte a ti. Efectivamente. Voces desde o alén. Queremos escoitar esas voces que nos chegan desde diferentes lugares, voces de persoas que saben sobre o medo, sobre os medos, que os escriben, os debuxan, os contan, os imaxinan e os comparten. Persoas que para nós, dalgún xeito, son unha referencia nestes eidos misteriosos nos que nos movemos. Hoxe, en Voces desde o alén, entrevistamos a Yoshi Hioki. Nacido en Xapón, vive en Barcelona desde 1991. Licenciado en Belas Artes pola Universidade de Barcelona, dedícase á narración oral desde 1999. Conta principalmente contos, mitos, lendas e obras literarias do seu país. Nunha entrevista para el Diario Vasco comentou: "Dame a sensación de que aquí hai menos contos con finais tristes ou de medo. En cambio, os nenos xaponeses, desde que son pequenos, escoitan contos que terminan dunha maneira clásica, triste ou terrorífica. A través dos contos, o que fan en Xapón é preparar aos nenos e as nenas dunha forma divertida para o que ven. As cousas duras e difíciles tamén van ser parte da nosa vida. Por iso, non todos os contos teñen un final feliz." Os seus autores favoritos son Michael Ende e Rinosuke Akutagawa. Cal é a primeira lembranza que che ven á cabeza de sentir medo? いろいろ考えたんですけれど、多分初めて怖いと思ったことは覚えてないと思うんですけれど。Eu tería uns 5 ou 6 anos e xogaba fora cos meus irmáns e cos meus amigos. E, sobre todo no verán, regresaba tarde. Entón, a miña nai lembro unha tarde que me dixo: "Se volves tan tarde á casa, un día pode levarte un cotori." Iso deume moito medo, porque a miña nai non me explicou que era un cotori. En xaponés, cotori fonéticamente pode significar paxariño, porque así soa en xaponés paxariño. Daquela, eu comecei a imaginar como sería a forma dun cotori, e imaginei que tiña un corpo de home con as e cabeza de paxaro. Á beira da miña casa hai un pequeno bosque de bambú. Cando o sol caía, como estaba bastante escuro polas canas de bambú, dábame medo e imaginaba que nas escadas que daban acceso ao bosque estaría o cotori esperando por se un día eu tardaba demais en volver á casa.
E iso aterrorizábame moito. Pero anos máis tarde, xa de maior, porque a miña nai nunca me chegou a explicar como era un kotori, entendín que non era paxariño. En xaponés, tori é paxaro, e ko pode ser pequeno, por iso entendín que era paxariño. Pero ko tamén pode ser neno, e tori, roubar. Entón comprendín que o que dicía a miña nai era rouba nenos, como o home do saco. Mira, Joshi, eu teño me decatado de que na xente máis nova, especialmente, hai unha fascinación pola cultura xaponesa. En especial pola que aquí serían as lendas urbanas xaponesas. Ti por que crees que acontece iso? Ben, hai moito tempo eu ensinaba xaponés nunha escola privada de idiomas. Por aquel entón xa había rapaces interesados nos manga. Estamos a falar de hai máis de 20 anos. Estes rapaces adolescentes, que seguramente eran considerados frikis ou nerds nas súas escolas, viñan estudar xaponés precisamente polo tema do manga. Eran os que aprendían máis rápido e os que primeiro visitaban Xapón. Se daquela xa había manga e agora hai moito máis. Estes rapaces están moi atentos e fascínanse porque en realidade o manga fala das súas inquietudes, pero transcorre no meu país. Apariencia diferente e contexto cultural diferente. Para eles, o manga é a primeira porta pola que teñen acceso ao mundo. En este caso concreto, esa primeira xanela é Xapón. E logo, das lendas urbanas, é verdade. Cando vou contar, algunhas persoas pregúntanme ás veces polos yokai ou outros monstros contemporáneos. Eu sorpréndome ao ver ata que punto coñecen todo ese mundo. Pero é certo que a estas idades, a sensibilidade e a curiosidade cara ao medo é moito máis aberta. E, sobre todo, máis que o tradicional, atraelle lo urbano, porque, claro, a eles interesanlles cousas que teñen que ver coa súa realidade. E Xapón, que para os mozos e as mozas de aquí é unha cousa afastada, antiga e tradicional, ao mesmo tempo tamén é moi moderno, e as lendas urbanas son tamén unha mestura destes dous elementos presentes en Xapón, a tradición cultural e a modernidade. Cal destas lendas é a túa favorita? Tes algunha destas lendas urbanas favoritas ou tiñas? Da nosa época, aínda que creo que segue vixente, a miña favorita é a lenda de Yoji Baba. A traducción sería como A vella das catro. Como adoita pasar con estas lendas urbanas, hai diferentes versións, pero a nosa era: a vella das catro aparecía ás 4 e 4 minutos e 4 segundos xustos, en algures da nosa escola, e levábate para un lugar descoñecido. Nós dicíamos que era a cuarta dimensión. Na nosa escola contaban que aparecía no baño do colexio, especialmente no que estaba na segunda planta, preto da aula de música. Se ti estabas nese baño ás 4 e 4 minutos e 4 segundos, Yoji Baba preguntábache: que cor de papel higiénico queres? Vermello, azul ou amarelo? Se contestabas vermello, a mañá seguinte atoparíante morto, estrangulado cunha bufanda vermella. どの色がいいのかって聞かれるわけですよ。それでまあ、ヨジババにその自分が好きな色を
Se contestabas azul, atoparíante no chan, morto e coa cara azul violácea, porque che tería quitado todo o teu sangue. Se respondías amarelo, entón salvábaste. Aínda que hai algunhas persoas que din que non debes contestar ningunha desas tres cores, porque morrerías. O que terías que dicir é que queres o papel higiénico da cor da pel de Yoji Baba. Mata Takebayashi da toca. Non sei moi ben porque aparecía xustamente ás 4. Pode ter que ver coa alegría, porque en xaponés alegría ou felicidade dice yorokubu. Ese yo é 4. Pero por outra banda, 4 tamén pode significar morrer, porque morrer en xaponés dice shinu, e shi tamén é outra forma de pronunciar 4. De feito, en Xapón non hai número 42, nin en hospitais, nin en hotéis, porque 42 é shi, de morte, e nin é como ir, ir á morte. Ou seja, que vas morrer. 飛行機とかの42っていう番号がなったような、なかったような、まあこれはまあ多くの勝手な妄想になるかもしれないんですけれど、まあ大概の、あの病院とかホテルには42っていうのはそういう意味であります。Tico como narrador oral, botas man ás veces do tema do medo, non? Alén de contar pois tradicións e contos do teu país. Que te aporta a ti como narrador tratar este tema e que crees que lle aporta ao público? Primeiro, unha das cousas que notei fora do meu país é que, sobre todo para público infantil, non se adoitan tratar estes temas, contos que terminan mal, por exemplo, sexan de terror ou de tristeza. Chámame moito a atención porque no meu país sí que se contan. Hai moitos contos infantís de nenos que morren de fame, non hai lugar para a esperanza. É terrible, dá medo e, sobre todo, moita tristeza. Como xaponés non acabo de entender, ben, sí que entendo, pero creo que é un erro, porque os contos brindannos a oportunidade de tratar as preocupacións fundamentais da vida. Ou seja, a vida, aínda que queiramos, non é soamente a alegría. Haberá cousas terribles, esperemos que non, pero non podes ir esquivándolles todos estes temas ao teu pequeno ou á túa pequena, o medo, a morte, porque cando se teña que enfrontar el soíño ou soíña, será terrible. Por iso é moi importante contar contos de medo. E ademais, estes contos adoitan estar moi arraigados coas vidas dos nosos antepasados e cos lugares nos que vivimos ou nacemos. Poden ser cousas moi locais, non de calquera outro sitio de Xapón, senón que son cousas do teu pobo, e iso é moi importante porque é un legado, como unha memoria que recibes e que ti podes irlles regalando ás xeracións que seguen. Algo que lle pedimos habitualmente a xente coa que falamos, se si nos podedes contar algo que vos acontecese realmente, non un conto, nin unha lenda, sino algo terrorífico que vos acontecese, que che acontecese realmente. Pois mira, fun visitar a miña avoa á provincia de Shimane. E preto da casa da miña avoa vivía a miña tía, a irmá menor da miña nai. Ela quería que fose á súa casa, que nos vísemos, pero eu non tiña moito tempo e, a verdade, non quería ir, porque esa viaxe fíxena co meu irmán pequeno, que por aquel entón eu tiña 17 anos, polo que el tería uns 10 anos. Ben, era moi pequeniño. E a casa da miña tía dábanos medo.
しつこく言うんですよね。まあ、しつこくなんでかって言いますと、オワっていうのはすごくいい人なんですけれども、まあ、僕たちあんまり行きたくなかったんですよっていうのも、そのお que nos daba medo era que no salón, que era onde dormíamos, un salón bonito, con chan de tatami, tiña colgadas na parede unhas 20 fotografías de mortos, ou seja, dos antepasados. Do avó, da abuiña. E claro, eran fotos en branco e negro, con caras serias, e ademais estaban mortos, e mirábanos desde arriba, cando nós estábamos dentro do futón, e iso impresionaba. E entón, o meu irmán non quería ir, pero a miña tía insistía, e finalmente secuestrounos e fomos. Tratáronos moi ben, ceamos, bañámonos, e despois deitámonos no futón. Apagamos rapidamente a luz para non ver as fotos, pero iso non era nada comparado co que aconteceu esa noite. E de verdade, pasou. Non sei que hora era. Debía ser moi tarde. De súpeto, acordo porque escoito unha voz e un son. Un son que era fiu, fiu, fiu. Era no verán, e tiñamos as portas corredizas de papel pechadas. Pero as portas corredizas de madeira, as que separan o exterior do interior da casa, estaban abertas. Eu abrín as portas de papel, e máis alú do sebe pertencía ao veciño. E xusto ali había un home vello cun kimono aberto pola zona do peito, e na man tiña unha katana, unha espada xaponesa, ou seja, de verdade que era de terror. O señor, desde o outro lado do sebe, sacudía a espada e, mirando cara a casa onde estábamos nós, repetía: «Vou vos matar, vou vos matar». E logo brandía a espada. Fiu, fiu, fiu. Parece mentira. Estou a contar isto e parece que estou a inventar a historia, pero non, sucedeu así. A mañá seguinte conteillo con todo o respecto á miña tía. Ela non me explicou nada. Simplemente dixo: «Ah, bo, é o veciño, pobriño». E nada, non me dixo por qué. Eu aínda me pregunto por qué sería. Ben, non ocorreu nada. Nunca matou a miña tía, nin ao meu tío, e xa era moi vello daquela, así que seguramente agora estea xa morto. Pero aínda o lembro. E ás veces falo co meu irmán desa experiencia e trememos de medo. Ata aquí chegou este episodio de 13 avisos. Moitas grazas por acompañarnos. Que pasedes unhas boas noites e un consello: non fuxades do medo, espantádeo.